vamos xogar? Non sei, temos o picateixe, o xogo de memoria e a volta ao mundo. Eu estaba pensando máis que nada no tabú. Encántame ese xogo, o tabú. Hola, a que andades? Imos xogar a tabú. Encanta ese xogo, imos onde cos meus curmáns. Pois eu nunca xoguei, en que consiste? É un xogo moi divertido. Veña, xogade. Pero, ollo, ten truco. E cal é o truco? O xogo consiste en coller unha tarxeta e os demais teñen que adiviñar a palabra escondida. Pero, ollo, non podes dicir 3 palabras que están prohibidas na túa definición. Iso parece complicado, non si? Bueno, non son máis difíciles que outras, pero se prestas atención seguro que as adivinas. Pois veña, imos xogar. Veña, imos comenzar. Xoga unha tarxeta, Manuela. É unha profesión. Mestre. Non. Axuda as persoas que o precisan. Bombeiro. Tampouco. Traballo nun centro onde hai ambulancias. Tamén xe bombeiro. Iso é... enfermeira. Non. Case. É moi difícil. Pode ser médico. Correcto. Veña, vou facer unha. É un animal. León. Non. Verme. Tampouco. Ten 6 patas. Entón é un insecto. A mantis. Non. O cabaliño do dedo. Non. Se a tocas morre e ten antenas. Volvoreta. Correcto. É divertido, verdade? Pois agora tocavos a vos. Animades vos. Colle ao teu pai, nai, irmán ou avó e segue estes pasos. Primeiro, colle o móvil, dale o teu ordenador para buchar as tarxetas que aparecerán a continuación. Segundo, trata de definir a palabra secreta sen empregar as palabras prohibidas. Despois vete turnando cos demais xogadores. ¡Imos xogar!